Bo día, rapaces, espero que esteades todos ben e que nos vexamos prontiño. Mentre non nos vemos, vos deixo aquí uns retos de bádminton que nos van a axudar a mellorar a nosa técnica individual e terminaremos por completar a unidade didáctica que estábamos traballando antes do confinamento. Vale? Tedes que sustituir o volante por unha boliña de papel de aluminio. O primeiro reto consistirá en darlle a maior cantidade de toques posibles sin que caiga o volante. Agora podemos alternar toques de dereita e toques de revés. A continuación intentamos facer 3-4 golpeos ca dereita e 3-4 golpeos ca man esquerda. Agora intentamos facer a maior cantidade de toques posibles desde a posición de sentados. Ben, a continuación tedes que marcar nunha parede unha liña que este á altura da rede. A altura da rede en bádminton é 1,55. Unha vez que teñamos a liña marcada, nos separamos da parede entre 90 e 1 metro e facemos toques contra a parede, tanto de dereitas como de revés. Por último, con a axuda dunha gorra, a colocades a unha altura de 1,50 a 1,55 e na posición de saque de dereitas e saque de revés intentamos introducir a pelota na viseira. Iso é todo. Moito ánimo, moita forza e espero que nos vexamos moi pronto.